sexa un equipo protagonista con balón, que sea un equipo que seña capaz de ter a iniciativa no xogo, un equipo agresivo sin balón, bueno, cunha mezcla creo que moi interesante de xente nova e de veteranos, bueno, con cambios no plantel, non? En relación ao que terminou o ano pasado, bueno, sobre todo con moito potencial e con marxen de mellora. A ver, cando vas avanzando na pretemporada vas vendo millores cousas túas, dos rivales, que tamén teñen máis tempo para traballar, ti tamén tes moito máis tempo para traballar e para pedirlle aos futbolistas o que queres ver, non? Cos rivales, a proba do Deportivo, bueno, sendo todo o primeiro equipo do Depor aquí, pois foi moi boa. Outro día en Arosa pois tuvemos momentos bons e momentos menos bons, pero tamén ves un pouco xa o nivel, pois eso, a unha semana de empezar a Liga con un rival forte da túa categoría. Bueno, todos os partidos teñen unha pequena lección, non? Vamos a decir así, que hai que sacar, pero canto máis avanzas na pretemporada está claro que, bueno, que son máis importantes ou que vas sacando moitas máis conclusións. Si falábamos de que había ganas de volver a adestrar, pois unha pretemporada tan larga como a nosa, non? Que nos empezamos o 26 de agosto, pois a verdade é que xa todo o mundo bota en falta a competición, non? A competición é bueno, a finalidade pola que estamos aquí todos os días traballando, non? Si non, isto acabaría sendo moi aburrido, incluso por moito que nos gustara o fútbol, non? Entón, notase tamén, na última semana sempre antes de empezar unha liga se nota, en esta se nota de forma especial. Bueno, hai esa mezcla de ilusión, de ganas, ¿no? de que isto empece a rodar, nunca mellor dito.